Ligados coa lingua están tamén os medios de comunicación. Falouse moito nos últimos meses, especialmente nas últimas 2 semanas, sobre os medios de comunicación galegos, os medios de comunicación en galego, e as dificultades que hai neste país para sostelos ou para que poidan existir. Ben, sobre este tema, eu como xornalista, ademais, e como investigador en comunicación, teño, sí, moito que dicir, pero tampouco me vou estender demasiado, e só quero dicir unha cousa. Para min, o fundamental é que se están errando os termos do debate, neste caso. O problema non é fijo, e o problema non é a falta de axudas aos medios en galego. Axudas hainas, debería haber máis, seguramente. O uso que se fai das axudas, e que se loa facendo axudas onde toda a autonomía, dando axudas por uso de galego a medios que teñen un 5% de galego, é obsceno, pero ese non é o problema. E que quizás a gran pregunta é como unha ideoloxía que ten 200.000 votantes, que chegou a ter 400.000, e que aparte creo que a defensa da lingua vai máis alá desta ideoloxía e de unhas siglas concretas, afortunadamente. Un movimento social que quende de xuntar a 100.000 persoas nunha praza reivindicando o dereito a vivir en galego. Non é quen de que o 10% desas 100.000 persoas gasten €1 diario, €2,5 a semana, 40 € ao ano para manter un diario, un semanario, un mensual. Dice, creo que o problema está aí, está nos propios nacionalistas, que non son capaces de soster un medio en galego. Non, a culpa non é fija. E a culpa, en todo caso, é da sociedade galega no seu conxunto. Aí é onde hai que facer a reflexión. Estou rematando. Simplemente para acabar esta idea, creo que hai aspectos de hipocresía en moitos votantes do BNG que seguen mercando e querran a Voz de Galicia ou Faro de Vigo, que eu non teño nada en contra de que se merquen, pero sí que hai un doble discurso. E sí, estou convencido de que o xornal máis lido polos votantes do BNG e polos militantes do BNG segue sendo a Voz de Galicia. Eso é un tema sobre o que hai que reflexionar. Despois, hai erros de xestión nos medios en galego, en Vieiros, na nosa terra, recentemente. Eu creo que o equipo responsable da nosa terra, que nas últimas semanas se está laiando nos medios de comunicación de como o Feijóo está acabando os medios en galego, ten que ofrecer tamén a causa da súa responsabilidade neste tema, de como desvaliu un esforzo económico moi importante durante 3 anos de un investimento de máis de €1.000.000 que desapareceu. E, ademais, resolvendo unha situación, botando á rúa a 30 persoas que, ademais, van quedar na rúa, en principio, sen ningún tipo de indemnización. É dicir, eu creo que o debate está aí e non é fijo. E simplemente xa para rematar. En canto á construción nacional ou autodeterminación, que eu entendo como proceso, é moi importante. Hai que facelo dende as institucións e as posibilidades legais. Cousa que, ata agora, non se fixo, porque tamén hai que dicir que a autonomía galega, que pode ser todo limitada que se queira, pero nunca se aproveitou todo o que se podería ter aproveitado. Cataluña non ten moita máis autonomía ni moitas máis competencias que Galicia. E, sen embargo, é un país moito máis autónomo, institucional e políticamente, porque souberon aproveitar as súas institucións. Pero para mí a clave non está aí, está de novo na sociedade. É a sociedade galega que ten que exercer o seu autogoberno. Por iso decía antes que camiñar por Barcelona era moi distinto de camiñar por Coruña, non por unha cuestión institucional, non por unha cuestión de leis, dun estatuto de autonomía máis ou menos avanzado, é por unha cuestión social. E xa para ir rematando con iso, e volvendo un pouco ao inicio, a organización que existe hoxe en día e que a priori representa, ocupa este espacio de esquerda nacional galega, que é o BNG. O BNG ten moitos problemas a nivel interno de organización, no que eu non me vou meter porque me parece menos interesante. Eu creo que o máis interesante é a forma en que o BNG entenda e se relacione coa sociedade galega, e a forma en que o BNG sexa quen de ofrecer un proxecto atractivo de modernización para este país. Un proxecto no que se queiran ver reflectidas esta maioría social de galegos cunha ideoloxía progresista e cunha idea de país e que agora mesmo non ten unha organización na que verse reflectidos. É dicir, en calquera caso, o
O BNG, efectivamente, actúa como un fin en sí mesmo. Eso creo que foi quedando claro nos últimos anos, no último ano, nos últimos meses, moito máis. E o que está claro é que ten que ser un instrumento, pero tampouco un instrumento para unha ideoloxía, ni para uns fins concretos. Ten que ser un instrumento en máis da propia sociedade, das propias organizacións sociais, porque os partidos políticos están para iso. Entón, simplemente para rematar, sempre me pareceu moi a caída para entender certas cousas que pasaban en moitos partidos políticos, e no BNG en concreto, unha cita de Palmeira Chipola, dun dos libros máis coñecidos, que ele dividía a sociedade e as persoas en catro tipoloxías, en 4 tipos, en malvados, estúpidos, intelixentes e incautos. Entón, ele dicía que nun país en decadencia, entre os individuos que están no poder, dábase unha alarmante proliferación de malvados con elevada porcentaxe de estúpidos. Entre os que estaban na oposición, os que non estaban no poder, dábase igualmente unha elevada porcentaxe de incautos. Ben, ele concluía que tal situación conducía ao país ou unha organización política ruína. Pois, compre que atopar os intelixentes. Moitas grazas.